Ben, Miguel Anxo Prado, presentalo casi é unha obviedade, pero un pouco obriga o momento e sobre todo a amizade e a cortesía. Miguel Anxo Prado desenvolve o seu traballo creativo como pintor, ilustrador, guionista, ilustrador de prensa, director de animación e moi principalmente como autor de cómic. Entre os seus libros cabe sinalar títulos como Trazo de Xiz, un dos libros máis premiados no que é o cómic contemporáneo, Cotidianía delirante, Andelén, Premio Nacional, que foi Premio Nacional, Premio da Crítica Especializada, Premio ao mellor libro no ano do Salón do Cómic de Barcelona, Premio Festival de Úbeda e Baeza, Expo Cómic Madrid ou Zona Cómic, entre outros. Presas Fáciles, Premio Festival de Armadora, premios tamén Diario de Avisos e o mellor guión e o mellor dibuixo realista e Premio Montblanc en Francia. Salta todo iso. Perdón? Cansaste? Non, home, pero... Ben, Miguel Anxo Prado, que ten un amplísimo traballo como autor de libros e tamén compañeiro meu na Real Academia Galega de Belas Artes e tamén hai que decir que é Premio da Cultura Galega en Artes Plásticas no ano 2015. Xa sin máis, deixoche co teu relato e encantado de terte aquí con nos. Moitísimas gracias, Manuel. Bueno, boas tardes. A ver, isto de que estexa aquí na sala é unha auténtica perversión. Primeiro, porque ás veces que a mí me aconteceu estar a carón de alguén que falase de min, non é o caso de Manolo neste... como foi un momento, senón eso, unha intervención máis longa tal, non eran poucos os momentos nos que eu internamente, cun sorriso absolutamente cordial, pensaba, estás dicindo unha auténtica barbaridade. Co cal, dou por feito que vou dicir moitas barbaridades co problema de que Xaquín vai estar presente. Está ben que falara antes, porque así despois só poderá desmentirme cando faga en pequeno comité, pero, bueno, non sei, despois lle ides dar a palabra outra vez. Bueno, pois, todas as imprecisións que diga, xa que, por favor, se conmiserado conmigo e non fagas moito escarnio, porque algunhas tonterías vou dicir seguro. Vou ben, vale. Escribindo o relatorio dime conta dunha serie de casualidades destas tontas, pero que fan moito chiste. Por exemplo, Xaquín fundou o Museo do Humor de Fene en 1984. É dicir, en pleno ano Orwell. É toda unha metáfora, non? Un museo do humor nunha vila de Galicia, en pleno 1984. E despois, bueno, comentarei tamén outro detalle curioso. Vale, Xaquín Marín ven sendo o que se dá en chamar un polígrafo, ou seja, un tipo que cun trebello que faga trazos nas mans, un lápis, un bolígrafo, un rotulador, o que lle deixen, e quen de escribir, de debuxar, de pintar, de gravar. Bueno, isto facémolo bastantes, casi todos. Deixanos un trebello, pero el faino ben, de feito moi ben, non? Entón, eso dalle xa unha consideración especial. E aquí a outra casualidade que iba a comentar, que en palabras de Félix Cipriá, na base de datos de TVosfera, que é unha das bases de datos máis serias e importantes que temos en España falando destes temas, e digo que é curioso porque semella medio guionizado. A ficha de Marín en TVosfera
Xunta a tres Félix. Félix Cipriá, Félix López e Félix Caballero. Non me digas que non parece diseñado, porque vamos, nin que houbera tantos Félix. Bueno, pois comenta Félix Cipriá. É un dos humoristas gráficos galegos máis relevantes desde a Guerra Civil. É, sen dúbida, o máis innovador, creador dun estilo tan persoal como galego, enraizado na tradición plástica de Galicia. Foi, ademais, un dos pioneiros do cómic galego, despois de 1936, autor da primeira historieta publicada na prensa galega, O Emigrante, en Chan, en 1971, e coautor, con Raimundo Patiño, do primeiro álbum galego de cómic, Dúas viaxes, en 1975. Colaborou, entre outras publicacións galegas, en Chan, Teima, Nosa Terra, El Ideal Gallego, La Voz de Galicia, onde debuxa unha viñeta diaria desde 1988, e nas madrileñas Hermano Lobo, La Codorniz, Interviú, Posible, Diario 16, Pueblo ou SP. Fora de España, publicaron traballos seus periódicos como os franceses Le Telegram, de Morlaix, o West France, en Rennes, o portugués Trebin, Lousa, no seu suplemento Bronquit, e o mexicano Norte en Monterrey. Dá xa unha primeira idea, efectivamente, da fondura do traballo de Xaquín, e atopamos tamén na súa ficha nos arquivos de culturagalega.org, o portal desta Santa Casa, e ali falan así de Xaquín, un dos autores máis clásicos das viñetas galegas. Sobre el recae a honra de ser, xunto con Raimundo Patiño, fundador da banda deseñada galega. En 1975 editou con Patiño Dúas viaxes, o primeiro álbum do noso cómic. Desde entón, ten compaxinado ilustración, banda deseñada e un inxente labor como cartelista e humorista gráfico. Asinou álbumes DVD como Ratas, Gaspariño, 2 volumes e Dos pés á testa. Ten colaborado cunha infinitude de publicacións que inclúen Teima, Nosa Terra, El Ideal Gallego, Das Capital, Cansendono, Ameixa Cacofónica, Diario 16, La Codorniz, Hermano Lobo. Ten colaborado regularmente coa revista Golfiño nas súas 2 etapas. É defensor das liberdades e da lingua galega nos anos finais da dictadura e contribuiu activamente a iniciativas artísticas posteriores como a resposta crítica á crise do Prestige, promovendo a exposición Humor Cru e participando no álbum de cómic H2 Oil en 2003. Xaquín é alma mater do director do Museo do Humor de Fene, xa non, xa é emérito, unha iniciativa sin parangón no Estado. Ben, pois de todas estas súas moitas facetas creativas, a que hoxe nos convoca aquí é a de autor de banda deseñada e dentro dela o seu papel de precursor, de autor fundacional. Non estaba seguro de se a miña intervención sería antes ou despois da de Antón Patiño, co cal daba por feito que moitos dos datos que eu puidese aportar na miña intervención, pois sería inevitable que houvese redundancias e citas redobladas. Quédalle agora o problema, Antón, porque falo eu primeiro. Na publicación BDG 70, a revolta do cómic galego, na Universidade da Coruña, dice: nun momento no que aínda se estaban a dar os primeiros pasos nesta arte, sobresairía o carácter experimental con que se trataron moitas das obras, con autores como Raimundo e Antón Patiño, que levaron as súas obras a un radicalismo magmático e caótico, até a reformulación da tradición dos cartaces de cego que elaborou Isaac Díaz Pardo, os anos 70 supuxeron en Galiza un radical e transgresor uso das convencións da BD, construindo todo un discurso alleo en gran parte aos cánones existentes, sendo en moitos casos pioneiros alén das nosas fronteiras. O nacemento da banda deseñada galega estaría íntimamente ligada á temática da ficción científica e, sobre todo, á figura de Raimundo Patiño, verdadeiro guieiro desta nova arte no noso país. A través da obra mural O home que falaba bellota ou do álbum Dúas viaxes, xa xunto con Xaquín Marín, transportaríase a toda unha xeración a través de tempos e mundos distópicos que non deixaban de ser unha representación e denuncia da opresiva realidade galega do momento. Seguirían este ronsel obras como Ratas, do propio Marín, ou a magnífica e inxustamente esquecida Comandante Iago, de Ulises Sarri, publicada ao longo de 1975 no suplemento A Xóuxere.
O grupo de cómic do Castro, formado polos ismáns Xosé Rosendo Díaz e máis tarde por Chichi Campos e Luís Esperante, lanzaríase a realizar entre o verán de 1972 e comezos de 1973 unha serie de exposicións cos seus primeiros traballos. Faríano en palabras do propio Xosé Díaz, aguilloados polo forte impacto que nos producira uns meses antes a contemplación de O home que fala Begliota na Galería Redor en Madrid. Lonxe de quedar nun feito anecdótico, en decembro de 1973 sumaráselles o propio Raimundo Patiño, Xaquín Marín, Pepe Barro e Ricardo Lázaro, conformando unha auténtica mostra itinerante da banda deseñada galega que ao longo de ano e medio percorrería o país levando as gabanzas de diversos sectores culturais e sufrindo os ataques da ultradereita española, sendo incluso estragadas varias das obras. Todo isto é o que din outros de vos, co que eu estou basicamente de acordo, por suposto. Cabería engadir, isto xa o digo eu, que no caso de Marín, no ano 2010, el Patito Editorial publica na súa colección Biblioteca Clásicos de Historieta Galega a historia Buscando outro mundo, que estaba inédita ata o momento, e faino xunto á reedición da longa viaxe de volta dende as estrelas, que fora precisamente a aportación de Xaquín a aquel xa mítico Dúas viaxes de 1975. É interesante engadir dous matices que podemos atopar na seguinte reflexión tamén en culturagalega.org. Malia que hai antecedentes puntuais previos, considérase que a historia da banda deseñada galega comeza por volta de 1973 cos traballos do Grupo do Castro e máis de Xaquín Marín e de Raimundo Patiño. De calquera xeito, non podemos concibir esta historia como unha continuidade de relacións entre autores e iniciativas. A febleza das súas estruturas e o escaso alcance das publicacións fixo que os nosos autores non tivesen, ata o de agora, un coñecemento completo dos traballos previos. Deste xeito, dase a circunstancia de que a BD galega lévase reinventando constantemente desde os seus comenzos, posiblemente máis aberta a influencias foráneas do que a unha continuidade histórica. Isto, xa digo, é unha puntualización, unha reflexión que se fai no portal culturagalega.org. Se cadra, o noso primeiro erro metodolóxico cando facemos esta reflexión é querer circunscribir a un número tan limitado de obras e de autores unha responsabilidade tan determinante como a de sentar os principios e singularidades que caractericen a banda deseñada galega como un feito cultural diferenciado. Pero, bueno, sobre este punto volverei nas conclusións desta intervención. De todos aqueles pioneiros, o único que non tivo unha relación puntual e limitada co medio foi Xaquín Marín. É dicir, eso é unha cuestión xa puramente cuantitativa. Como xa dixemos, non deixou de utilizar esta linguaxe, a linguaxe do cómic, dende aqueles primeiros momentos ata o práctico presente. Habería aquí que aclarar algunha desas minucias que complican ás veces as nomenclaturas e dan pé a ese tipo de discusións bizantinas polas que tanto gusto temos artistas e académicos. Son o humorismo gráfico resolto nunha única viñeta non é cómic. Cando Xaquín fai humor gráfico nunha viñeta, por moito que sexa, un dibuixo, con eso que chamamos globo, bocadillo e un texto ali, eso non é cómic. Un dos ingredientes sine qua non que caracteriza a banda deseñada como linguaxe é a secuencialidade, a utilización sistemática da elipse narrativa, feito ademais a dous niveis, tanto a nivel gráfico como a nivel textual. Podemos propoñer obras no límite para crear un debate de salón, pero que determina as esencias dun medio son as características mayoritariamente compartidas. Unha aportación singular, individual, poderá ter a consideración de característica esencial si consigue que un número sustancial de creadores a incorpore ao seu sistema expresivo a partires desa súa primeira formulación pública. Así leva avanzando a arte dende as súas orixes. E aquí Xaquín
ten un traballo inxente no campo do humorismo gráfico de viñeta única, pero o certo é que non deixou de facer BD, tanto en páxinas como en tiras de prensa. A nivel argumental, a obra historietística de Xaquín é coherente co resto das súas actividades creativas. Mantense sempre ligada aos asuntos sociais e un permanente espírito de denuncia. Vai das máis metafóricas, como poden ser Ratas ou Dúas viaxes, ao costumbrismo agridoce das tiras de Gaspariño ou de Isolino. Son evidentes neste rexistro, a nivel de guión, características que incluso nós como galegos temos asumidas como atribuídas á galeguidade, a ironía, a retranca e o dobre sentido. Hai tamén, por veces, elevadas doses dunha melancolía discreta que semella nacer do confrontamento entre as arelas de progreso e xusticia social e a análise obxectiva da realidade. Por veces, tamén, podemos chegar a intuir algunhas picadas de morriña por unha especie de Arcadia rural que é, se cadra, máis metáfora que proposta de futuro. Ao fin e ao cabo, quen está libre destas doenzas? No apartado plástico e gráfico, Xaquín desenvolveu un estilo plenamente identificable e persoal. É aquí onde pretendo xustificar o título da miña intervención. As imaxes, os debuxos de Xaquín sempre me produciron sensacións románicas. Logo daquelas primeiras páxinas que se cadra tiñan máis pulos expresionistas, no continuar dos anos e das viñetas, penso que esa esencia pétrea e mateísta, facendo así unha referencia un pouco inventada ao mestre Mateo e ao seu Pórtico da Gloria, foise facendo dominante. Sempre imagino a Xaquín como un pedreiro de viñetas. Os personaxes e as paisaxes de Xaquín Marín teñen peso e materia. Outra característica importante a ter en conta na aportación de Marín é o proceso de optimización dos recursos e de depuración do proceso de traballo ao longo de todos estes anos. Encántame, ademais, o que el mesmo dixo hai un momento cando se presentaba. Cando falo dese Marín pedreiro, fago porque imagino a Marín cunha maceta e un cicel gráficos facendo inesgotable urdidos de trazos para crear texturas e volumes. E a presión do compromiso diario de publicación impéleo a depurar eses procesos e a topar solucións gráficas eficaces máis económicas, pero igualmente expresivas. Este feito introduce na ecuación unha variable determinante na valoración da posible aportación dun artista, o tempo, a súa perduración no proceso de produción. A súa obra non se limita a unha aportación puntual, fulgurante, senón que evolúe e muta, perfeccionándose e depurándose ao longo dos anos. Chegamos así a esa última reflexión desta miña intervención na que quero retomar o fío do feito fundacional, no caso de Xaquín, en concreto. Concordo no sustancial con esa análise de culturagalega.org. Vou na repetir, non é longa. Dáse a circunstancia de que a BD galega lévase reinventando constantemente desde os seus comezos, posiblemente máis aberta a influencias foráneas do que a unha continuidade histórica. É na segunda parte da análise onde atopo que poda ser máis cuestionable, porque estou convencido de que o que expresa, dando a entender unha opción que os creadores posteriores optaron por esas influencias máis externas que desa continuidade histórica galega, paréceme que en realidade o que é simplemente un feito inevitable. E tentarei explicarme. O único elemento que realmente compartían Raimundo Patiño, Chichi Campos, por mentar un terceiro, e Xaquín Marín, naqueles momentos era o seu interese por unha lenguaxe expresiva
aínda non utilizada de xeito sistemático na cultura galega naqueles inicios dos anos 70. E compartían tamén querer facelo na lingua propia desa cultura e referenciando a obra ás súas realidades. Pero, entre eles, nada tiñan que ver estilísticamente, pouco tiñan que ver nas concepcións narrativas e nada compartiron despois máis alá da amistade e a experiencia iniciática, e o debir das súas carreiras foi, a partir dese momento, completamente diferente e separado. Podemos levar o argumento mesmo un chisco máis alá. O traballo publicado pola Universidade da Coruña afirma: o nacemento da banda deseñada galega estaría íntimamente ligada á temática da ficción científica. Podemos preguntarnos que relación constatable pode ter a ficción científica coa continuidade histórica de Galicia. Os norteamericanos e os soviéticos andaban naqueles 70 e pico, embarcados nunha aventura espacial, efectivamente. É de supoñer que aqueles tipos con escafandres e traxes aparatosos que aparecían con frecuencia nos seus xornais e na súa televisión serían soviéticos e americanos veciños de Alquén que falaban os seus respectivos idiomas. A ficción científica tiña, pois, unha certa carta de natureza na realidade histórica daqueles dous povos. Pero na Galicia dos 70, o máis perto que estivemos da ficción científica probablemente foi, algúns anos antes, cando Manuel Fraga Iribarne, con bañador XXL, tentaba demostrar a seguridade do baño nas augas de Palomares, nas que caeran 4 bombas termonucleares. Home, era bastante ciencia ficción, eso é certo. Patiño e Marín recollen elementos dunha globalización que, aínda que de xeito incipiente, está xa en marcha. Hai retazos do underground americano, Robert Crumb, Gilbert Shelton, e, sobre todo, das propostas anovadoras que se están a materializar na banda deseñada francesa nos anos 70, Druillet, Gottlieb, Mandrika, Tardif, etc. Metabolizan eses ingredientes e fan propostas que teñen máis de individual que de colectivo. Xaquín fai as súas, Raimundo fai as del, Chichi mantense nese terreo indeterminado que estaba sempre máis perto do humorismo gráfico que realmente da banda deseñada, e acontece exactamente o mesmo a partires deles. Ningún dos autores e autoras galegos que facemos da banda deseñada a nosa principal linguaxe creativa logo deles chegamos a crear escola. O proceso volve a ser repetidamente o mesmo. Recibimos elementos dunha cultura globalizada, a que se incorporan incluso novas fontes gráfico-narrativas, a ilustración anovada, a animación, os videoxogos, a renovación na videoarte e o cinema en xeral. Dixerimos todo iso e metabolizamos ese caldo magmático e tentamos reflexar no noso traballo na BD a nosa realidade histórica usando a nosa lingua. Ese é o fío conductor que nos leva a eses antecedentes e que nos mantén durante anos e anos e anos prácticamente no mesmo estado de pulo creativo. Sexamos pacientes. O cómic ten como a linguaxe regrada pouco máis de 120 anos de traxectoria. A BD galega, nin siquera, ronda os 50. Se cadra dentro de outros 50 anos, alguén poderá, coa perspectiva necesaria e a estatística indispensable, o universo estatística son adorador desa deusa, establecer os elementos definitorios da xenética da banda deseñada galega. Polo de agora, estamos demasiado perto como para poder pretender facer nós esa análise. Mentres tanto, gocemos de que Galicia non perdese este tren, como históricamente ten sucedido en tantos outros campos, e sintamos a satisfacción de que non poucos nomes da actualidade mundial do cómic sexan de autoras e autores galegos. Agradezamos a persoas como Raimundo Patiño e Xaquín Marín, entre outros, a súa indispensable aportación seminal, que desbrozasen os primeiros pasos destes camiños incertos
e nos abrisen aos que chegamos despois as posibilidades de rotas infinitas. E particularmente a Xaquín, que teimase no esforzo, que fose exemplo continuado ao longo dos anos. De mestres como Xaquín Marín aprendín unha lección radical que creo fondamente que dá sentido ao noso traballo. A humildade necesaria do creador para limitar e someter o seu discurso individual e ensimismado á necesidade da comunicación. A arte que me interesa, claro que é a que me interesa a min, na que quero participar, a que me mellora e me enriquece. É a que funciona sobre o binomio expresión-comunicación. Se a expresión do eu creativo sepulta ou reduce a mínimos ineficaces a posibilidade da comunicación, a capacidade transformadora da arte diminúe ata a intrascendencia. Xaquín Marín non deixa de expresarse, día tras día, e comunica ideas, reflexións, dúbidas e preocupacións de xeito brillante e contundente desde as súas viñetas pétreas. Xa estás tardando en agasallarnos unha nova BD. Moitas grazas, mestre.